Vecinos de Vigo e das comarcas veciñas. Moitas grazas por acudir á convocatoria da Xunta de Persoal da Área Sanitaria de Vigo en defensa da sanidade pública. Non será esta, desgrazadamente, a última vez que nos teñamos que movilizar en defensa desta sanidade, tal e como fixemos o pasado decembro por unha atención primaria digna e de calidade, porque se os deixamos facer, quedamos sin futuro. Dende fai moitos anos a Área Sanitaria de Vigo foi escenario da posta en funcionamento de diversas experiencias de privatización e servicios. Paralizouse o plan de mellora da atención primaria do 2008, consensuado entre a anterior administración e todas as organizacións da atención primaria, que contemplaba un incremento de dotación económica cun aumento de persoal e coa diminución de ratios de usuarios por médico, ata un máximo de 1.200 usuarios por curpo. Reformas estruturais nos centros con inversións en novos centros e equipamento, cunha mellor capacidade resolutiva e acabando cas restriccións no acceso ás probas diagnósticas. Coa creación das estruturas da xestión integrada, as xerencias de primaria foron absorbidas polas xerencias hospitalarias, o que determina a pérdida de autonomía de xestión, de poder de decisión e de recorte de recursos humanos e presupuestario neste nivel. O gasto da atención primaria supón un 12,4% do total sanitario, cando no plan de mellora se estimaba un 25%. Todo isto na orixen das listas de espera, tanto das consultas como das quirúrxicas, a maiores en toda Galicia. Da masificación, o que se xera son problemas e indeficiencia, calidade asistencial e destrución de área sanitaria de Vigo. Denunciamos a responsabilidade política da Xunta e do seu presidente Alberto Núñez Feijóo o paralizar o proxecto hospitalario único que unificaba os servicios e centralizaba a urxencia nunha porta única de urxencias, que daba cobertura a toda a población de referencia da área sanitaria de Vigo, desenrolando un proxecto de hospital máis pequeno, con unha reducción do 40% da superficie, para dar entrada a Povisa como hospital xeral e unha poboación de referencia coa adquisición de 385 camas, que se detrataron a dotación de camas do Álvaro Cunqueiro, tendo na actualidade 845 camas hospitalarias. Denunciamos a ausencia de planificación de recursos de personal por parte da Xunta de Galicia, o que se pon de manifesto pola ausencia de médicos, pediatras e médicos especialistas, a pesar de ser moitos os médicos que concursan ás escasas plazas que convoca a Administración. Denunciamos os recortes de persoal coa desculpa da crise, a tasa de reposición e que non se volveu a tasa de persoal previo da crise. Exiximos contratos dignos e estables no tempo, aumentar as prazas nas OPEs para que non só se cubran as xubilacións e as baixas, facer efectivo un incremento real dos cadros de persoal para adecuálos ás necesidades asistenciais da poboación. Exiximos a inmediata apertura dunha mesa de negociación na que se recupere a xerencia da atención primaria, así como un aumento da dotación económica para incrementar a dotación de persoal, en base ao plan de mellora consensuado no 2008. Así como a renovación estrutural dos centros de saúde, moito dos cales quedaron obsoletos. Isto non é modificar un modelo de atención primaria como centro do sistema sanitario. Basta xa das demoras inaceptables dos pacientes para consultas especializadas e probas complementarias, o que significa unha única porta de accesibilidade ao hospital, sexa o servicio de urxencias colapsado habitualmente.
Exiximos transparencia e realidade nas listas de espera, tanto quirúrxicas como de consultas de especialidade, para poder abordar as necesidades de resposta da mesma. Exiximos un plan de choque contra as listas de espera, utilizando os recursos hospitalarios en turno de mañá e de tarde, para optimizar as inversións públicas. Exiximos a desaparición e a integración da galaria nas estruturas do Álvaro Cunqueiro, donde tiña que estar dende a construción do novo hospital. Exiximos un maior acercamento da atención especializada á población, dispoñendo duns centros de alta resolución con consultas de atención especializada, dado que Vigo Cidade, tras o traslado do hospital Xerar, quedouse sen recursos de especialidade e teñen que acudir e desplazarse ao Álvaro Cunqueiro. Por todo isto, volvo a repetir que moitas gracias a todos e a todas, e que volveremos a salir se isto non se arregla. Só queremos unha sanidade digna, pública e gratuita. Teño que comunicarvos que unha vez máis saímos á calle e somos máis de 35.000 persoas. Bravo por esta cidadanía. Bravo por a xente de fora que nos acompaña. Gracias a todas e hoxes que están hoxe aquí apoiando a sanidade viguesa. Gracias a todos os cidadáns e cidadanas de Vigo. Ímolo a conseguir.